Jeitos, jeitos juntos. Isto parece um labirinto do princípio ao fim. Jeitos, jeitos mil. Um labirinto que parece não tanto assim. Atopamos no comezo da rúa ciclista Emilio Rodríguez. Os irmáns Rodríguez foron grandes figuras do deporte pontareán na época de posguerra. Emilio foi, entre outras cousas, gañador da Volta Ciclista a Galiza en 1946 e da Volta Ciclista a España no 1950. Agora, ides a asistir á lectura dramatizada dun fragmento da famada obra literal As bicicletas son para o verán, de Fernando Fernán Gómez. No verán de 1936 está a Guerra Civil, na cidade de Madrid. A familia formada por Don Luis, a súa esposa Dolores e os seus fillos, Manolita e Luisito, comparten o día da guerra coa criada e os veciños da finca. Luisito, a pesar de ter tido suspendido, quere que o seu pai lle merque unha bicicleta, pero a situación vai obrigar a pospor a compra e o retraso, como a propia guerra, durará moito máis do agardado. Vencida e as persianas fechadas. Por que o mandaron así, lembraste? Dixéronlo pola radia e polos pacos para que non se agoche. Non, señor, é ao revés. Ten razón, papá. Pero si escoitamos todos e levamos moitísimos días facendo. E que se as casas están oscuras, os pacos... Que non, señor, que as luces apagadas ou as persianas fechadas. Por se veñen os avións a bombardear. Dixeron a hoxe. Pero que como van vir a bombardear? Para que? Pero entón os pacos... Deixa os pacos, carallo! É salud! Vai ser presiana, Luisito, vai ser presiana! É salud! Agáchate, Luis! Vai ser presiana, Luis! Non, mamá! Apagad a luz, carallo! Que por iso? Nada, nada, anda, ti pon a sopa. Sí, que queríamos a... Imos comer as sopas en ver, non? O cristal está despeito. Meu Deus, poderían ter matado a este fillo. Claro que podían ter matado.